Ben, eu ás veces pregúntomo tamén, porque realmente creo que a miña historia é unha historia pois, de búsqueda persoal, non? Dicir, a comunicación está dentro de todas estas facetas. Eu creo que o que pretendín sempre, dende que estudaba a carreira de xornalismo, eu tiña unha preocupación por facer cousas unha atracción importante por todo o mundo cultural galego, así que sempre me gustou ir ao teatro, ver cine, ir a presentacións de libros, non? Estar un pouco nese ambiente gustábame e por outra parte facer cousas polo país e pola cultura. Entón, eu sempre o tentei dende diferentes facetas, é dicir, creo que non hai ningún componente vocacional en min, senón máis a inquietude de intentar cambiar cousas, por pequenas que sexan, dentro deste ámbito da cultura galega. Entón, pois foi cadrando, realmente foron circunstancias moitas veces casuais que fixeron que nun momento dado pasara do xornalismo á interpretación, quedar ali uns anos, empezar a compaxinar con outras actividades vinculadas coa produción, co guión audiovisual, e que agora mesmo, ninguén poida decir, ou ninguén mesmo poida decir claramente o que son, non? Se son unha actriz, unha xornalista, unha produtora. Agora mesmo trato de aproveitar toda esa bagaxe para ensinar. Un pouco é o que me estou dedicando actualmente á docencia. Dramática. Creo que é bastante terrible, non? A situación dos medios de comunicación galegos, que podamos chamar galegos, non? É dicir, cunha vocación de país. En Galicia, históricamente, había unha serie de familias empresariais que tiñan as súas cabeceiras xornalísticas. Algúnas delas foron desaparecendo ou sendo absorbidas por grandes conglomerados da información de fora de Galiza. Outros seguen aí, pero non creo que se podamos considerar que os seus intereses estean realmente na defensa dos valores do país, non? E seguen tendo un peso no que é a estrutura informativa do país, é dicir, seguen levando a súa porción da torta das axudas, destas axudas tan inxustas, dende o meu punto de vista, nas que supostamente se promociona o uso da lingua a medios que castigan diariamente o uso do galego, cando os poucos medios de comunicación en galego que loitan por sair adiante están sendo castigados claramente por esas axudas. Entón, realmente, eu quixera ser optimista, non? Vexo que hai apostas moi fortes, hai proxectos de persoas que son moi ilusionantes e que están tratando de sair adiante, sacar adiante estes proxectos, pero realmente teñen todo en contra, o sistema económico, o sistema institucional non está favorecendo estes proxectos, non? Sosterse do apoio de persoas individuais que poidan estar comprometidas con un proxecto informativo propio parece que non é suficiente nun país pequeno como Galiza. Pois ven un pouco vinculado ao anterior, non? As empresas informativas que teñen máis poder en Galicia non teñen absolutamente ninguna consideración co idioma galego. Case parece que están interesadas en
en que se extinga, non? Case como que molesta, non? É dicir, hai situacións que son aberrantes, non? Como o feito de que ti concedas, que unha persoa conceda unha entrevista ou faga unhas declaracións a un medio e que traduza as súas palabras ao castelán, non? É dicir, están restando parte da identidade desa persoa, non? Ao eliminar a información sobre a lingua na que fala. É dicir, hai case unha intención de acabar coa lingua por parte dos medios de comunicación institucionais ou hexemónicos. Eses poucos medios alternativos que poden estar sobrevivindo na rede ou o voso caso na televisión, ou o caso de outras televisións cooperativas, como pode ser Galiza no Cero, claro, son realmente moi minoritarios con respecto á capacidade que teñen os outros medios para influir nas persoas, na sociedade. O caso dos medios públicos galegos, que debería ser, ou estaban chamados a ser un motor de normalización lingüística, algo fallou aí porque realmente non o están conseguindo. Non sei de que maneira un medio que se expresa prácticamente de xeito íntegro en lingua galega conseguiu que transmitir a sensación de que esa lingua non é prestixiosa. Iso creo que é realmente grave, que os responsables da TVG deberían repensar cal pode ser o erro do modelo. Xa un pouco como comentaba antes, esa natureza un pouco inquieta que teño, que me fixo picotear un pouco de aquí a lá, fíxome traballar en teatro, entrar en contacto co tecido teatral galego, e ver que realmente o mundo do teatro, que a mí me apaixona, é un mundo bastante marxinal. É dicir, un mundo no que as persoas pelexan duro por vivir cada día, por sacar as castañas. E dentro dese mundo o dos títeres é se cadra o máis maltratado. Coñecendo persoas que se dedicaban ao mundo dos títeres, o que sí se vía é que dentro do sector teatral se cadra son os artistas máis solidarios ou máis apegados ou máis comprometidos co seu proxecto teatral. Un pouco en contacto con estas persoas souben desa necesidade que tiñan algúns deles de recuperar, de buscar un referente no que apoiar o seu traballo. Dicir, moitos titiriteiros galegos comentan que tiveron que marchar ao estranxeiro para aprender. Falo de titiriteiros que empezaron por volta dos anos 80 a traballar nos títeres e non tiñan aquí en Galiza, non había ninguén de quen aprender, mentras que en Portugal, por exemplo, João Paulo Sera Cardoso, o fundador das marionetas do Porto, buscou un bonecreiro popular que lle ensinara as técnicas. E en Galiza eso non había, e como me contaban estes titiriteiros, foi porque se produciu nun momento unha fenda, deixou de haber tradición en Galiza. Todos os títeres que viñan eran de fora de Galiza, dende os anos 70, e parecía asumido que en Galiza non existían títeres, hasta que estes novos titiriteiros empezaron a traballar. Por suposto que eso non era certo, había unha tradición que era de Barriga Verde, que soaba como un eco de algo moi lonxano. Eu naquel momento que estaban iniciando un proxecto audiovisual, a produtora Tintimán, con outros dous socios, e queríamos facer documentais que falaran de cuestións referidas á cultura galega e problemáticas específicas de Galicia, e nos pareceu un tema interesante. Tamén nos parecía que os títeres teñen unha plasticidade especial que os fai
pois, atractivos, non? para o audiovisual, e decidimos pois propoñer esta idea de documental sobre Barriga Verde, poñendo tamén en relación con outros contextos de Europa nos que sí hai unha preocupación, ten habido unha preocupación por recuperar o patrimonio titiritero. Foi unha casualidade moi grande, porque a detención de Títeres desde abajo foi 2 días despois de eu ler a miña tese, non? É dicir, casi como decir, vale, acabo de defender algo e agora a realidade está me dando a razón. Efectivamente, é certo que os argumentos, os personaxes dos títeres tradicionais hoxe en día poden non ter esa forza ou ese significado, non? Pois hoxe en día que un títere lle pegue na cabeza a un crego, pois non nos resulta tan subversivo, non? Porque o crego xa non é unha figura tan opresora como pode ser durante o franquismo. Pero claro, os titiriteiros, como che comentaba antes, os titiriteiros son un gremio que en xeral vive máis cómodo nas marxes. É dicir, non lles gusta o poder, non lles gusta o establecido e son bastante incómodos normalmente porque esa visión do mundo que les teñen transmiten nos seus espectáculos. E onde antes se batía na cabeza do crego, pois hoxe baten na cabeza do policía e transmiten tamén nos seus diálogos verdades incómodas. O que realmente é chamativo é que históricamente os títeres que eran incómodos, o poder, digamos que non lle preocupaba tanto, non? Pensaba que, bueno, era un divertimento máis, non... E, sen embargo, neste momento a cousa está tan mal que chega a haber un xuiz que admite a trámite unha denuncia dun espectador que considera que ese espectáculo é ilegal, non? É dicir, que a situación pode estar retrotraéndonos a tempos xa nin do franquismo, non? Peor aínda. A verdade é que nos cuestionábamos todo isto durante o Titiriberia, non? Durante unha mesa redonda que organizamos para falar un pouco desta cuestión. Claro, é dicir, que é o que se entende por violencia, non? É dicir, é violencia un boneco que bate na cabeza do outro, é máis violencia pois que un videoxogo que poidan estar vendo as nosas crianzas en solitario, ademais, non? Porque os títeres vense en colectividade, digamos que é unha situación bastante máis saudable que pois esa soidade do cuarto, non? Que se abandona a unha crianza diante do televisor ou diante dun videoxogo, non? Non é moito máis violento o feito dun desafiuzamento, por exemplo, non? Dunha persoa ou dunha familia que está sendo expulsada pola forza do seu fogar. Non deberíamos preocuparnos moito máis porque os nosos fillos e fillas sexan testemunhas deste tipo de situacións, non? Que se ven diariamente nos telexornais. O que é violento e non o é, defíneo, pois, quen define o que é o sentido común, non? Por exemplo, o presidente Rajoy faime moita gracia porque alude recurrentemente ao sentido común, non? O sentido común é o sentido común daqueles que queren impoñer un certo sentido. Hai unha verdade que é a que se quere facer boa, facer pasar por boa diante de outras verdades. Tristemente, os medios de comunicación teñen moito poder, moita responsabilidade en que unhas violencias se vexan como gravísimas e outras pasen día a día por diante de nós e sexamos inmunes a elas, non? Entón creo que sí que hai un problema de se cadra adormecemento das consciencias, non? Pero son moitos anos de bombardeamentos, non? De desinformación.